O BNG desenvolveu un proceso democrático e participativo co conxunto da súa militancia e simpatizantes para escoller a persoa que encabece a candidatura do BNG ás eleccións municipais do 2019. Nese proceso acordamos por unanimidade que sexa Ramiro Ubiña, actual portavoz municipal, a persoa que encabece esa candidatura. Pensamos que é a persoa que mellor pode desenvolver o traballo de encabezar esa lista para ser quen de devolver a este concello a un camiño correcto. Este nomeamento supón para Ubiña un reto ilusionante que asume coa firme convicción de chegar a gobernar. Ser nomeado candidato do BNG para levar adiante a tarefa de gobernar a Porra do Caramiñal é un dos traballos máis engallolantes que nos poden encargar. Alguén dirá tamén que é difícil, e desde logo vai ser difícil gobernar a Pobra, pero poucas cousas na vida nos van dar máis satisfaccións que aplicar as medidas necesarias para remusicar, para remocicar a nosa vila. Para nós, para o BNG da Pobra, gobernar non é só chegar ao poder polo poder. Para nós non é matar a cobiza de chegar a ser alcalde. Para nós gobernar é sinónimo de transformar, de mellorar. Porque do que estou a falar e vos quero falar hoxe dunha forma breve non é dunha cuestión de gañar as eleccións e ser nomeado alcalde. Senón se trata de reunir o mellor e máis capaz grupo de mulleres e homes comprometidos co presente e o futuro da nosa vila, deste pequeno anaco de terra que ocupa un espazo tan grande no noso corazón e poñela a andar. Nestes case 4 anos na oposición como voceiro nacionalista, Ramiro Ubiña fai un balance moi negativo da xestión municipal, caracterizada pola parálise do concello.